Yo quería arrancar con una frase, esta frase di que para merecer o bo hay que saber aplaudirlo. Entonces, un dos principales males que tenemos en nuestro país es que mucha gente da por sentado las cosas que se fan que nos permiten beneficiarnos de ellas. Y ahora que tengo la posibilidad de ir por diferentes partes del mundo, decátome de que este tipo de iniciativas no siempre se llevan a cabo en todos los sitios. No siempre todas las diputaciones, todas las provincias, todas las regiones, y esto no me dice ninguém, esto digo eu, pero no siempre acontecen este tipo de cosas. Con cual, se para merecer o bo, hay que saber aplaudirlo, pues en un momento daría un aplauso a todo lo que hicieron posible. Bueno, pues, yo levo, decía en la presentación que levo dadas 300 conferencias, son 400, los 5 continentes, pero pasa una cosa muy, muy, muy curiosa cada vez que vengo a Galicia, que la gente me dice, oye, cuando ti vuelves a Galicia, que a tu tierra, pues claro, supongo que la gente será pues muy, muy, muy festeira, estará siempre en las conferencias. Bueno, pues, si esto acontece, lo contrario, con cal, hoxe quiero que por primera vez un público en Galicia sexa, vamos a conseguir que sexa o público máis interactivo da historia. Parece vos ben ou non? Cando a Sevilla, en Palma, en Mallorca, tal, aí, pero cando a Galicia a veces tanto. Entón, a pregunta é, estamos dispostos a ser o público máis interactivo da historia, sí ou non? Sí. E a outra mitade tamén? Bueno, pues entón, eu teño esa esperanza de que hoxe aconteza así. E gostaría de arrancar dicindo que todos os lugares onde eu estive no mundo sempre dixen que eu viña dun lugar moi bonito de Galicia que se chama... Onde é este lugar? Onde, o lugar onde é? Fisterra. Bueno, gracias, menos mal que hai xente que recoñece, señal. Bueno, si, Fisterra é o segundo lugar máis bonito do mundo. O primeiro é Barro. E hoxe temos un montón de sorpresas, van a acontecer moitas cousas aquí, gracias aos que podedes quedar. E teño algúns, non podo dar consellos porque non son para dar consellos, o único que podo facer é compartir cousas que a mí me funcionaron. Co cal, os meus consellos non veñen desde arriba, veñen desde o lado, entre outros motivos porque teño moito máis que aprender que ensinar. Pero cando eu nacín nese lugar, fin da terra para os romanos, principio da terra para min, principio do mundo para min, decateime de que era un lugar moi bonito, pero no que nada acontecía. Era demasiado pequeño, ali no pasaba absolutamente nada. Eso fue a primeira lección. E se ti queres que acontezan as cousas, entón non podes esperar a que as cousas sucedan, tens que facer ti que as cousas ocorran. Bueno, pues eso fue unha gran lección porque eu durante moito tempo sufría dunha enfermedade, que é unha enfermedade moi extendida no noso país, que é a enfermedade do me corresponde. Alguén ten que facer algo por min. Por que eu merezome que alguén veña aquí a darme unha oportunidade? Esa mentalidade é unha mentalidade moi perigosa que eu tiña durante moito tempo, ata que había un día dome un sartenazo na cabeza e ensinoume a lección de que ti na túa vida non mereces que te aconteza nada máis que aquelo que ti provoques. Ese cambio para min foi moi, moi, moi importante. Revolucionoume a maneira de ver a vida, a maneira de, seguramente, despois de conseguir ser emprendedor. Co cal, este é o meu punto de arranque hoxe. Se ves que diluvia, estamos en Galicia, se ves que diluvia, alguén sabe a segunda mitad da frase ou non? Se ves que diluvia... Se ves que diluvia, vende canoas. Esa mentalidade do emprendedor. Hai dúas maneiras de reaccionar ao diluvio, unha é levarse as más á cabeza e outra é facer algo con toda esa choiva. Co cal, eu defendo que hai dous tipos de persoas. Se gustaría meter isto como punto de partida, porque acorde con esa mentalidade que eu tiña durante tanto tempo, que estaba tan mal, que era unha mentalidade de correspóndeme, alguén ten que facer algo por min, de catéme que hai dous tipos de persoas en casi todas as áreas da vida. En esta área especialmente atópase o que para min son a palabra que está máis preto do éxito. A palabra máis achegada ao éxito para mí está na seguinte diapositiva. Estes son os dous tipos de persoas que son reactivos, esperan a que acontezan as cousas, e os que son proactivos, fan que as cousas sucedan. E, por suposto, o éxito non está nos primeiros, está nos segundos. Ese cambio de mentalidade, eu espero que con todo o que falamos hoxe aquí, vos pedir dúas cousas. Xa vos pedín que se xa deso público máis interactivo da historia, e a mitad xa me dixo que sí. E a segunda cosa que vos vou pedir é que de todo o que vou contar hoxe, que polo menos podo vos gustar máis, podo vos gustar menos, se en algún momento ofendo a alguén, espero pedir disculpas, é que non é a miña intención,
Pero o galla de todo que vexades dúas cousas. Primeiro que o único que estou buscando é un cambio de paradigma mental. Simplemente que con unha frase que alguén che di nun momento podes conseguir cambiar eso, lévelo contigo durante moitos anos. Ese é o poder da palabra, é o poder deste tipo de encontros, é o poder deste tipo de iniciativas. Fixadvos que bonita esta frase que di: para provocar o maior dos lumes só se precisa a menor das chispas. Para provocar o maior dos lumes só se precisa a menor das chispas. Por que digo iso? Porque a veces unha chispa está en calquera lugar e nós non sabemos onde está. Hoxe aquí van producirse moitas chispas, e no resto do tempo deste centro de coworking moitas máis, e esas pequenas chispas que non sabemos cales son provocan grandes lumes. Eu espero que hoxe 3, 4, 5 desas pequenas chispas se podan provocar. E o segundo favor que vos quero pedir é que vexades que todo o que vos estou contando, que o mellor parece que é tan doado e tan sinxelo, que eu traballo toda unha vida. O cal, detrás de cada unha destas cousas que vou dicindo, hai moitísimos anos de traballo, e o que já podades ver iso atrás disso. Vos contar rapidamente a miña trayectoria. Marchei aos Estados Unidos con 15 anos a Estados Unidos. Estando ali, derme unha beca para xogar ao fútbol, era futbolista, e tiven todo tipo de traballos para pagar os estudios que non eran moi glamurosos. Estaba repartindo pizzas, limpaba comedeiros nunha granxa de galiñas, nunca se me caeron os anéis, non tiña nada de indigno todas as cousas que eu estaba facendo, pero tiña moito de desaproveitamento. Entón, un día hai unha fórmula matemática que é a fórmula contra o desaproveitamento que dice: das 10 cando poderías dar 100, non tes gañado 10, tes perdido 90. Este 90, para min, é a razón de ser de centros como este. Por que? Porque o peor que lle podemos facer ao noso talento é leválo á tumba. Eu defendo que todos temos polo menos un talento que deixaría o resto do mundo completamente boquiaberto. E cando atopamos ese talento e explotamos, o mundo gaña. E cando non, o mundo perde. O cal, eu estaba por aquí, iba por este punto, entón dixen, bueno, que podo facer que lle aporte un pouco de valor ao mundo? Entón, un día presentei mediante do xefe da policía no estado de Virginia, onde vivía en Estados Unidos, comisario, chego ali con 18 anos, presento mediante Deus, digo, veño a dicirlle que vostede me necesita. Todo comisario me río abaixo, me este rapaz de Fisterra, que carajo, Entón, digo, mira, eu son bilingüe español-inglés, vos precisades falar coa población latina, e, por tanto, precisades dun intérprete. Entón, dixo, pois está moi ben. Entón, dúas semanas empecé a traballar para a policía, despois o Tribunal Supremo de Virxinia, Senado dos Estados Unidos, e con 20 anos estaba traballando para o FBI. Despois fixe-me intérprete para Barack Obama, cando as eleccións, viví en diferentes países, non vos vou contar a historia entera, anda por aí en internet, pero tiña sempre un soño que era como crear o primeiro método de ensino de linguas que permitira aprender unha lingua en menos de 8 meses. Nada máis que iso. Levaba a aprender un montón de linguas en diferentes países, agora vos conto un poquinho. Despois, gracias ao éxito de 8 Belts, publiquei o primeiro libro, o ano pasado publiquei un disco, saí en el lugar con Rosa López fai pouco, cantando unha canción do disco, non sei se algún o tedes visto. Entón, a xente dime, tantas cousas tan diferentes, tía, que te dedicas? Eres conferenciante, eres emprendedor, eres... Eu que digo que son un humilde aprendiz, que lle queda moito por aprender, dicía antes que teño moito máis por aprender que por ensinar, pero hai unha frase que justifica por que tantas cousas e por que tantas variopintas. Antes desa frase, teño que decirvos que en todo isto, que parece que todo color de rosa, todo moi bonito, todo perfecto, é mentira, hai moitos días negros, hai moitísimo esforzo, unha frase preciosa que teño eu que di: non admires o éxito, admira o esforzo. Non admires o éxito, admira o esforzo. Por que? Porque detrás destas historias sempre hai moitísimo esforzo que a xente non ve. E o segundo dato moi importante é que eu teño a mellor escola do mundo, chamase a Escola dos Batacazos, eu levei moitísimos batacazos polo camiño, e non hai mellor escola no mundo que todos os batacazos que se levan polo camiño. O que pasa é que despois a prensa, cando che sacan en prensa, onde sexa, contan, falan dos éxitos, que está moi ben, é correcto, é un reconhecimento que non é malo, ninguén o vamos a rexeitar, está moi ben, pero falta a segunda metade. Eu digo que o éxito é como un cisne. Porque se vos pedirá dibuixar un cisne, todos dibuixaríades a parte superior do cisne. A parte bonita, que está encima da agua, a parte relucinte, a parte glamurosa, que chama a atención. Pero que pasa? Que debaixo desa foto está o 50% do cisne que o mundo non ve. Que son as patas pataleando, que son as que fixeron que o cisne chegara a onde está. Bueno, pois esa parte que a mí me interesa, esa escola dos batacazos, e dixemos para hoxe tamén un poquinho. Co cal, toda a miña vida arranca con esta frase, que chamase: o éxito é un cúmulo de momentos
Atrévete. ¿Por qué? Porque si miramos cualquier cosa que tenemos a nuestro alrededor, es porque un día un emprendedor decidió emprender. Un micro, alguien decidió crear un micro un día. Un ordenador, un teléfono, un móvil, un centro como este, porque alguien un día tuvo una idea y decidió que esa idea era un momento, atrévete. En los momentos atrévetes hay dos tipos de personas en el mundo. En cada área siempre hay dos tipos de personas. Aquellos que cada vez que a vida te lanza un momento atrévete, din que sí. Y aquellos que a vida te lanza un momento atrévete, din que no. Bueno, pues, ya podéis quedar con esta frase porque íbamos a volver a ella, porque aquí tenemos un montón de valientes, acabamos de escuchar los vuestros nombres. El único que vos diferencia del resto, no sois ni mejores ni peores, no son ni mejores ni peor, simplemente gente que vos arriscáis un poquillo más y que cada vez que la vida lanzó ese momento atrévete, decidiches decir que sí. O proyecto puede ir bien o proyecto puede ir mal, pero ya por haber empezado ese proyecto, un mérito enorme. Por eso digo que vine a este mundo a aplaudir. ¿Por qué? Porque cuando alguien me dice que tengo un proyecto, yo puedo decir, mira, yo creo que ese proyecto no va a ir a ningún lado. Primero, ¿quién son yo para decir eso? Segundo, que me puedo trabucar. Pero tercero, que es más importante, que yo nunca voy a hacer eso. ¿Por qué? Porque en el momento en el que alguien me dice, estoy comenzando con este proyecto emprendedor, yo no veo si va a tener éxito o fracaso. Yo lo que veo son las horas de esfuerzo. Veo un momento atrévete en el que él decidió decir que sí. De entrada ya aplaudo. Vivimos en un país que de entrada ya se critica. Pues yo de entrada ya aplaudo. Ahora podéis ir bien o podéis ir mal, pero ya te es un mérito enorme. ¿Por qué? Porque mientras el resto del mundo prefirió confort, ti prefieres lo riesgo. E incluso si te va mal, eso merece un aplauso. Entonces, por eso me gusta que tenga este tipo de mentalidad en el mundo. Cocal, ¿quieres me acompañar con esta? O éxito en un cúmulo de momentos. O público más interactivo de la historia, casi. Intento number two. O éxito en un cúmulo de momentos. Atrévete. Bueno, pues íbamos a quedar con esa idea hoy porque íbamos a volver a ella muchas veces. Y así te dime, Ancho está muy bien, o dos momentos atrévete está muy bien, pero que yo tengo mucho miedo. Digo yo, tranquilo, yo también tengo miedo. No te digo que saltes intermedio, que te digo que saltes a pesar de telo. Porque todos tenemos miedo, entonces tengo una fórmula antimedo que di, atrévete a atreverte, porque se sabe mal, durará un segundo. Pero se sabe bien, durará toda una vida. Bueno, pues ese tipo de mentalidades para conseguir salir adelante. Si yo vos contara todos los nuestros éxitos que tuvimos en mi empresa, todos partieron de un momento atrévete. Vos contar un, hoy voy a saltar el guión, porque me encanta saltar el guión. Hay un éxito que tuvimos una vez, cuando estábamos arrancando, a mí no me conocía ninguém, no había libros, no había televisión, no había nada. Entonces, yo estaba, teníamos solo 60 días con la empresa abierta, llevábamos funcionando solo 60 días, y los que nos conocéis, sabéis que empezamos enseñando chinés, en 8 meses, a día de hoy ya tenemos más idiomas, pero durante un tiempo éramos la empresa del chinés. Entonces, solo enseñábamos chinés en 8 meses. Entonces, si llegas al mercado y dices, vas a aprender chinés en 8 meses, todo por internet, sin ir al país, si no consigues, devolvemos esos cartos. Y la gente dice, esta gente vais a arruinar, esto va a ser un descalabro, esto no hay que no crea. Entonces, un día, cuando ninguém nos crió, estaba en un restaurante, por eso digo que éxito un cúmulo de momentos, atrévete, estaba en un restaurante en Madrid, yo vivo en Madrid, y estaba presidente de Telefónica anterior, César Alierta, hace unos meses presidente de Telefónica, estaba allí comiendo, y dije, esta vida me está lanzando un momento, atrévete, todo ni corto ni perezoso, achego a él, con sonrisa que me acompaña, y digo, oye, perdón que interrumpa, señor César Alierta, chámome Anxo Pérez y quería lle decir a cousa máis tola que lle teñen dito en toda a súa vida. Todo tío me queda así mirando para arriba, en plan, este tío que es seguridade, por favor. Entonces, digo, bueno, quería lle decir que eu teño creado o primeiro método na historia que ensina unha lingua en 8 meses. Levo unos máis de 40.000 horas de traballo e funciona no 100% dos casos. Sabedes que me dixo? Díxome, interésame. Gracias a eso, cuando teníamos apenas 10 clientes, 15 clientes, apenas teníamos clientes, de repente entran a nuestra empresa como cliente a la empresa más grande de España, a la compañía más grande de España. Cambiónos absolutamente todo, donos credibilidad, donos cartos para poder financiarnos, donos muchísimo ánimo saber que estamos trabajando con la empresa más grande de este país. Pero sobre todo, lo que nos dio fue muchísima confianza para salir adelante. Fue un momento clave en nuestra historia, no sé dónde estaríamos amigos en ese momento, y lo curioso es que si te hubiera salido mal, te habría durado un segundo, pero si salía bien, duraba toda la vida, y de hecho así fue.
Bueno, vou vos contar o meu primeiro, como vexo que estades moi acomodados, non pasa nada, dixen que hoxe íbamos a pasar ben. Co cal, vamos fazer o meu primeiro momento, atrévete, que eu estaba no estado de Virginia, en Estados Unidos, vou facer voluntariado no estado de Georgia. Estando no estado de Georgia, había un afroamericano de 2 metros, que me colle un pouco baixo a súa ala, e dime, ti vas a aprender a tocar música gospel. E dixo eu, música gospel, eso que... Entón, ensinou-me a tocar música gospel, e cando veño de volta para o estado de Virginia, que xa era o meu fogar, porque xa vivía ali, e atopo un cartel que di, precísase director de música gospel. Todo reverendo, me malí tamén, outros 2 metros tamén. Dime, can I help you, young man? Podo te axudar, xoven? Yo, bueno, viña polo director de música gospel e tal. Not only are you not black, you're not even American. Non eres negro, nin siquiera eres americano. En plan, que carajo pintas aquí? Dixo yo, bueno, quería probar, quería mirar. Entón, a pregunta é, queredes que fagamos unha demostración do que pasou ese día, sí ou non? Sí. O público máis interactivo da historia está de acordo con que fagamos unha demostración, sí ou non? Sí. Bueno, pois isto foi o que pasou ese día, pero dous consellos ao respecto do que aconteceu cando os afroamericanos tocan música gospel, nin se quedan sin dar as palmas, nin se quedan sin moverse un poquinho. Co cal, vámonos a poñer de pé, por favor, porque os lleváis el día, os que non tenéis escuchado música gospel. I'm gonna lay down my burdens down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. I'm gonna lay down my burdens down by the riverside. I'm gonna let me walk to me. I'm gonna start it. Esperabades no Concello de Barro nin mortos, vamos. Todo o mundo aquí de pé cantando música gospel no Concello de Barro. Bueno, o reverendo miroume e díxome, brother, the job is yours. Irmán, o traballo é teu. A xente chegaba ali á igrexa, abría a porta e dicía, o hermano é branco, dicía, o hermano é branco. Bueno, pois, ese foi un momento, atrévete. E de feito, ajudadme con isto que teño que... É o curioso é que se miramos todas as cousas que acontecen na vida a todos os emprendedores da historia, a todos os que estades aquí, a todas as persoas que un día decidiron arrancar, todos os casos de éxito que... Gracias. Todos os casos de éxito que temos partiron dun único momento... Atrévete. Bueno, pois, eu vou vos falar do meu momento Atrévete, a historia dun soño. Seguramente nos coñecedes porque fixemos moito ruido por toda España, pero o meu soño era ese, era como revolucionar o ensino de linguas no mundo. Empezamos ensinando chinés, a día de hoxe temos chinés, inglés, francés, alemán, todos son 8 meses, todo por internet. Si é francés non é menos que o chinés, é exactamente o mesmo tempo. Por que? Porque fixemos unha cousa moi tola que nunca se tiña feito na historia, que foi, demoslle un ranking matemático, me encanta a matemática, e demoslle un ranking matemático a cada palabra que compón a lingua en función de 2 criterios. Por un lado, o máis frecuente no uso cotidiano sube nese ranking, e as palabras que son máis combinables entre sí tamén suben nese ranking. E aconteceu algo máxico que ninguén esperaba, era que a xente con moitísima menos información podía desenvolverse infinitamente mellor. Por que? Porque igual que as partes do corpo humano non se usan
Coa mesma frecuencia, as palabras do resto da lingua tampouco. Codo e ollos son dúas partes do corpo humano. Unha úsase con maior frecuencia, a outra con menos frecuencia, codo con menos frecuencia. E, sin embargo, nos estudiamos todo exactamente por igual, como se tuvera a mesma validez. O que nos fixemos fincapé é na desigualdade da información. Non toda a información é igual importante. Agora vou facer un exemplo onde se pode ver máis claro. Non vou contar demasiado da metodoloxía, pero sí que resultou ser bastante revolucionaria. E hoxe estamos presentes en 50 países, crecemos un 400% todos os anos, xa temos, pasamos a máis de 100 empregados. Se eu podo estar aquí hoxe porque hai máis de 100 persoas en Madrid, en diferentes países que fan que a empresa siga adiante, e unha parte do equipo. É moi importante tamén para min recoñecer o equipo, porque cando creamos a metodoloxía, empezamos a seguir en todos os medios de comunicación, fixeronos máis de 700 entrevistas en España e no estranxeiro, e por suposto a prensa, a que eu sempre estarei moi agradecido, pois poñíame a min no centro dos eloxios, pero iso non era correcto. Por que? Porque non coñezo a ninguna persoa que conseguira o seu éxito completamente só. Iso é imposible. Non hai ninguén que consiga o seu éxito só. Sempre hai xente por día. Sempre que xente que te axuda, nese caso, o equipo, que obviamente é máis importante que a min. Moi sinxelo. Por que? Porque eles son moitos máis. Por suposto que eles contribuen moito máis do que contribuo eu. É moi importante para min recoñecer que hai xente detrás dese éxito e que non parece que nin que eres un superman, nin que tío consigues todo, iso é mentira. Entón, por suposto, falo da xente do equipo, pero tamén falo das nosas familias, falo da xente tan importante que te apoiou polo camiño, a veces profesores, maestros, que tamén precisan escoitar que lle estás agradecido do que fixeron. A semana pasada estivemos con a miña familia en Estados Unidos por ese premio que escoitamos ao principio. Era un premio que nunca esperaba recibí na semana pasada, e atopeime un montón de profesores que pensaban que eu non me lembraba deles. Eu, por suposto, que me lembraba deles, e cando os vía, dicía: gracias, porque lembrome deste día, deste ensinanza. E dous deles comenzaron a chorar. Por que? Porque ao final todos somos persoas e todos precisamos tamén ser agradecidos, e que ninguén se crea tan superman como para pensar que todos os éxitos son del, non? Co cal, vou compartir con vos un secreto para aprender calqueira destreza de forma acelerada, sexa o que sexa. Pode ser unha lingua, pode ser a pintar, pode ser a dibuixar, pode ser a cociñar, pode ser o que sexa, pero todas as destrezas do mundo sempre responden a este principio. Chamo a teoría da cara de Gandhi. Tomei un personaxe histórico que é o Mahatma Gandhi. Vamos a saltar as preguntas de momento. E chamo a teoría da cara de Gandhi porque tomei un personaxe histórico que é o Mahatma Gandhi, con unha cara moi recoñecible, e agora ides ver como esta teoría explica por que se pode aprender calquera cousa de maneira acelerada sempre cando se faga da forma máis inteligente. Baseas en este principio, dice: queres aprender moito? Aprende menos. Se queres aprender moito, aprende menos. Aprende menos, pero aprende infinitamente mellor. Isto que di a teoría. Imaginemos que temos un personaxe histórico, recoñecible, este é o seu retrato, e queremos convertir este retrato nun puzzle. E habría dúas maneiras de facer este puzzle. Unha sería empezar por unha esquina, poñer unha peza azul do ceo, e outra peza, e outra, e outra, e outra. E se só podemos poñer unha peza cada día, e queremos que un público como a vos recoñeza de que trata este cuadro, poden pasar de miles de días, meses, anos, teríamos miles de pezas do puzzle, se estas foran pezas pequeniñas, e sin embargo non teríamos información sobre de que trata o puzzle. Esa maneira menos axeitada de facer o puzzle. Cale a forma máis adecuada? Empezar polo nariz, facer unha espiral ascendente, e con moitas menos pezas temos moitísima máis información. Aquí hai máis pezas, pero menos información. Aquí hai menos pezas, moita máis información. Cale a conclusión desta teoría? Que todas as pezas do puzzle teñen o mesmo tamaño. Todas teñen o mesmo tamaño, pero non a mesma importancia. Se isto fora unha imaxe, unha escultura xigante, o Concello e a Diputación tuveran que mercar a figura, imaginade que foran pezas de ouro, foran moi caras, tanto costaría mercar unha peza que non aporta nada como unha peza que aporta moito. Pois o mesmo acontece cando estudiamos, cando aprendemos. Tanto costa aprender algo que non aporta absolutamente nada como aprender unha peza que aporta moitísimo. O esforzo é exactamente o mesmo, e sin embargo a rendibilidade do segundo é infinitamente maior. Isto para min foi absolutamente revolucionario para aprender a tocar un instrumento musical, aprender linguas, para o que fora.
Decateime de que todas as pezas teñen o mesmo tamaño, pero non a mesma importancia. Que fixemos? Con ese ranking matemático que lle demos moito veces as palabras, estamos descubrindo cal era a cara, o que nos chamamos a cara de Gandhi. Aquelas pezas que che dan máis información con menos esforzo. Ou se queres, mesmo esforzo, pero moita máis información. Eso digo que iso para mí foi revolucionario. E dime a xente, bueno, este podes aplicar se quero aprender a tocar un instrumento musical, podes aplicar a todo. Entón a pregunta é, queredes que fagamos unha demostración de como se aplicaría a música, si ou non? Sí. Seguro ou non? Sí. Bueno, vamos a dar un segundo momento, atrévete, vou-me a expoñer, vou facer o segundo intento, e vou-me a atrever a intentar tocar unha canción, aínda que nunca tocara anteriormente. Se sale ben, despois contra o secreto, se sale mal, xa vamos cambiando de tema, vale? E isto é o que di a teoría. Quén se atreve a dicir unha canción? Hai dúas regras. Unha é que non podo tocar nada que non teña escoitado polo menos unha vez, o sea, xa que algo que sexa relativamente coñecido. Segundo, tedesme que dicir unha canción que poda coñecer a sala inteira. Se é unha cousa moi rara, facemos unha encuesta. Se alguén non a coñece, lista negra, pasamos a seguinte. Cal, quén se atreve a dicirme o nome dunha canción que todos poidan coñecer? Todos xuntos, non, por favor. Viva la vida de Coldplay. Vale, en o caso de que esa saia mal, por si acaso eu non tampouco controlo tanto. Like a Rolling Stone. Like a Rolling Stone, e quen dixo iso? Unha de Fuxen os Ventos, meu Deus, o que fai mil anos que non vivo en Galicia, pero bueno, seguro que se pode. A ver, a segunda, que me dixo a segunda? Like a Rolling Stone, quen dixo? E cal é o teu nome? Javier. Javier. Non teño nin idea como iso, vale? Pero xa veremos. Vale? A número 3? Imagine. Veña, pois Imagine. De John Lennon, e o teu nome é? Esther. Vale. O sea, que non hai rianxeira, vale, perfecto. Ben, pois, a ver, A ver, vou empezar por Javier, porque non teño nin idea como é esta canción. Así, onde está Javier? O éxito é un cúmulo de momentos. Vais a atrever, Javier, a cantar un poquinho. Teño nin idea, tío. Sí, sí, suéname, a ver, dalle un pouco aí. Vale, espera, xa está lembrando. Creo que te está salvando, espera. Non teño ni idea, tío. How does it feel to be on your phone like a rolling stone? Direction, oh, like a rolling stone. Pode valer máis ou menos, ou non? Non teña nin idea. Mira que fixen isto 400 veces en diferentes sitios, nunca me pidieran esa canción, non teña nin idea como era, pero bueno, pode valer. A mí, Javier Dama aprobado. A ver, a presidenta pediu, viva la vida. Querida presidenta, atrévese vostede a ter o seu momento, atrévete aquí diante de todo o mundo. Entra ya risa nerviosa, non pasa nada. A las palmas. But I'm a
sí, ¿dónde está? A mi amiga Esther, ¿dónde está Esther? ¿Qué canción quería Esther? Imagine, porque es una soñadora, ¿sí o no? Muy bien, un aplauso para Esther, así me gusta. Espera, que veo que hay dos grupos de personas. Hay los de la cultura do sí, que se están ahí implicados a fondo. Después están los de la cultura do no, que dicen, a mí este no me fae cantar. Así que vamos a intentar si conseguimos cambiar los de la cultura do no por la cultura do sí, y di así. Bueno, tengo que contar vuestro secreto. Puedo tocar más de 7000 canciones no piano, no porque sea muy listo, sino porque un día decateime de que todas las canciones que nos escuchamos en la radio, en la televisión, en los discos, todas esas canciones, esas 7000 canciones que puedo tocar, salvo contadas excepciones, puedes conseguir en muy poco tiempo. De hecho, hace poco hice una conferencia para una empresa muy grande española, que todos conocéis, que no digo nombre, y el CEO de esa empresa, o presidente de la empresa, estaba haciendo esta conferencia en Madrid y díxeme, mira, eu, de todo lo que me contaste, lo mismo que más me gustó fue la música, porque yo quería ser músico y nunca conseguí tocar el piano. Y digo yo, vamos a hacer un pacto. Estás a una hora de tocar el piano. Y dice, no. Ay, yo no entiendo, yo no tengo oído, tío, no tengo oído, tengo orella. Y digo yo, no, vamos a hacer una demostración. Después, cuando ahora que entramos en las claves y ver cómo las claves del siglo XXI para tener éxito en una empresa, demostra primero y pide después. Demostra primero y pide después. Sexa o que sexa, cualquiera producto, demostra primero y pide después. Que cale xogando con el producto de la música, que no es un producto, pues diseñé, vamos a hacer una cosa. Eu voy a demostrar. Si no te tienes que fiar de mí, eu voy a demostrar. Dice, pero estás seguro, mira, si en la tua casa o en la miña. Dice, en la miña, ¿eh? Tuvo allí a su mansión inmensa, una casa espectacular. Llegamos a un piano de cola también inmenso, todo preparado, tenía casi servintes allí esperando. Entonces, digo yo, vale, esto es lo que vamos a hacer. Pero, íbamos a colocar un cronómetro. Puxemos o cronómetro, porque eu asegurárase de que ia tocar o piano en menos de unha hora. Entón, imos colocar un cronómetro, porque sei que tiene un ocres, pero vamos a conseguir facelo. Esta era a canción dos Beatles, que era... Que non volaba a tocar entera, pero... Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. To let her into your heart, then you can start to make it better. Todo eso fixémoslo en menos de una hora e eu non toquei ninguna nota. O único que facía era cantar enriba do que ele estaba tocando. Grabámoslo en vídeo e dixen eu, ni morto crías que ia ser capaz de facer iso. Dixen, ni morto. E dixen eu, non digas que eres malo en algo, simplemente di que descoñecías a táctica ou a técnica para deixar de serlo. Iso que significa? Que somos infinitamente máis listos do que creemos que somos. Temos infinitamente máis capacidade do que creemos que somos. Pero moitas veces falta o coñecemento. No século XXI iso está bastante resolto porque agora xa temos acceso a moito coñecemento e iso pode ser bastante revolucionario. Bueno, aí tedes a teoría da cara de Gandhi, xa se caiu o mito, agora xa sabedes como acontece. Co cal, imos pasar a parte de eses consellinhos ou peldaños que me gustaría compartir con vos coche. Aos 50 días de publicarse este libro,
Eu estaba nunha conferencia en Palma de Mallorca, xa me coñecía máis xente como emprendedor, entón daba moitas conferencias xa, non tantas como agora, pero daba, e dando unha delas, en Palma de Mallorca coñecín o meu editor, díxeme, tens que escribir un libro porque iso vai dar esperanza a outros emprendedores. Unha historia bonita, de esperanza, nos nacemos de cero, sen cartos, sen, ao principio non había grandes apoios, non había, foi realmente difícil, normal, pero daba esperanza a outros emprendedores. E os 50 días contra todo pronóstico convertirse no libro máis vendido de España. A día de hoxe un pouco Biblia, un pouco do emprendedor, este é o novo libro que actualmente publicase na revista Emprendedores un chanzo cada semana, un peldaño. E moita xente dime, vale, está todo moi ben, este é un primeiro máis vendido en 2017 e outro terceiro máis vendido en 2017. E a xente di, a que crees ti que se debe ese éxito? Eu defendo que o século XXI é o século dos resultados. Promete, por exemplo, prometer falar unha lingua en 8 meses, iso podo fazer calquera. O difícil non é prometelo, é demostralo. E nos tiñamos unha ferramenta que podía demostralo. Entón eu quería un libro que tamén tibera ese poder transformador. E como consigo iso? Con horas de traballo. Moito, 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 moito traballo. E cunha ventaxa que outra xente non tiña. Hai moita xente que dá conferencias ou que dá consellos que son boísimos e que a min encantame, pero cando lle preguntan, escoita, ese consello está moi ben, e ti fixéchelo? E ele, home, facelo non o fixen, pero a teoría é esta. Non, pois eso non cala tanto. Entón, se falas en primeira persoa, é ese o poder das chispas das que falábamos anteriormente, para conseguir os maior dos lumes, só se precisa menor das chispas. Este é un tema que para mí é moi importante. E o gallada aquí hoxe xurdan moitas chispas. Por qué? Porque cando contamos historias en primeira persoa, non estamos dando unha teoría que nos non cumplimos, estamos dicendo, esta é a teoría, pero eu xa o fixen. E iso ten un poder moi grande entre pares. Por exemplo, tens a un neno de 6 anos, e ti das os consellos, tíralo o pai, tíralo a nai, o tío, a tía, o avó, e o rapaz dice, está moi ben. Pero entra por unha orella, sai por outra. E de repente entra outro rapaz que ten a mesma idade, pero ten un ano máis. E ali estamos 10 persoas na sala, e todo o foco vai a esa persoa, que como a min, pero con un ano máis, porque son pares. E xa todo o que dicimos nós como adultos, toda a influencia que intentamos ter, non vale. Pero que faga esa persoa, que é o seu referente, vai a misa. E ten 20 veces máis poder de todo o que podamos dicir os adultos. Si ou non, os que tedes fillos, é así ou non é así? É así ou non, vale? Pois o mesmo acontece coas historias en primeira persoa. Cando haxe emprendedores de aquí que estean sacando proxectos increíbles, que empecen a seguir na prensa, que empecen a escutarse por España e polo mundo, iso vai haber unha persoa que estea na súa casa e vai a dicir, se este podo que é o meu veciño, eu tamén podo. E por eso eu creo tanto en este tipo de iniciativas. Mellor pensades que estou dicindo, porque teño que dicir, non, que levo dicindo toda a vida. O sea, a mentalidade, o sea, ter emprendedores de maior éxito, de menor éxito, pero ter casos de éxito é moi bo porque pode revolucionar todo un país. Por qué? Por dous motivos. Primeiro, porque son esas chispas que teñen unha forza moi forte entre pares e crean un contagio para outros futuros emprendedores. E número dous, porque cando ti lle presentas unha iniciativa, sexa do goberno, sexa de asociacións, sexa dun emprendedor, sexa de... e lle presentas a alguén que non emprendiu, o primeiro que fai é criticarcha. E cando ya presentas a alguén que si emprendiu, o primeiro que fai é aplaudircha. Ese é o tipo de mentalidade. Co cal é unha ventaxa moi grande de ter emprendedores. Non é só os traballos que xeneran, non é só como benefician a todo o ecosistema e a todo o texido empresarial, tamén é polo cambio de mentalidade que se produce na súa cabeza. Fixadevos que bonita esta frase, isto nunca o contei público, pero é certo, é se ti queres ter o mellor alumno, o único que tens facer é convertilo en profesor. Por qué? Se eu te conto a ti unha teoría, ti estala escuitando e podes mercar esa teoría, podes non mercala. Pero no momento no que ti ya intentas inculcar a outro, o outro pode mercarcha ou non. Pero ti a merca seguro. Por que? Porque estás vendendo. Dende o momento no que ti a esteas vendendo, o outro podes a mercar ou non. Pero ti a merca seguro, porque estás defendendo aquilo que estás vendendo. Ese é o poder do emprendimento. Cando ti te pos en marcha, tes ese cambio de mentalidade. E cando ti tes o cambio de mentalidade, empeza a producirse o efecto contagio. Co cal, por eso creo muitísimo neste tipo de iniciativas, porque é xusto que precisamos. Se alguén vos diga unha vez, non, pero se hai demasiados emprendedores, non, é que nunca hai demasiados emprendedores, porque é unha mentalidade que non ten fin, e que sempre axuda a revolucionar un país. Co cal, os dous libros teñen 88 chanzos, que son peldaños, todos os meus libros van a ter 88 chanzos, son capítulos de 3 minutos, e como non podo contarvos os 88, elexín 5,
para compartir con vos cose catro, despois un final. Pero antes diso, dixeron aquí, dixemo alcalde Anxo, no Concello de Barro temos unha ventaxa, porque todo o mundo aquí é políglota. Se de feito todos falan de seis linguas para arriba. Dixen, joder, que cracks. Dixen, vale. Mira, tanto así que podes facer unha proba, podes facer un teste, vas a ver que efectivamente todo o mundo é multilingüe. Dixen, moi ben. Alors, si je vous parle un petit peu en français, est-ce qu'il y a des gens ici qui peuvent parler français? Ouais, bien sûr, je le savais qu'il y avait des gens ici qui parlaient français. Alors, peut-être vous pouvez me dire bonjour. Bilingue. Spettacolare. Forse c'è qualcuno qua che mi possa parlare italiano. Cioè, io adoro l'italiano. C'è qualcuno qua che possa parlare italiano? C'è qualcuno? Lei parla italiano, parla francese, parla galiziano, parla spagnolo, parla tutto. Che fenomeno, veramente. Quindi mi potete dire ciao? Ciao. Tutto a posto? Dovete rispondere tutto benissimo. Tutto a posto? Tutto benissimo, va bene. Allora adesso lo facciamo un po' più difficile. L'italiano non è difficile, il cugino no? Cioè, non è difficile, galiziano, italiano, quasi la stessa cosa. Quindi forse adesso lo facciamo un po' più difficile. Vielleicht können wir ein bisschen auf Deutsch sprechen. Auch, eh? Gibt es hier Leute, die auf Deutsch sprechen können? Also du auch, sehr gut. Also gibt es hier Leute, die auf Deutsch sprechen können? Können Sie sagen... hallo. Hallo. Sehr gut. Also alle konnten auch auf Deutsch. Hein? Okay, das ist unglaublich. Also, und jetzt müssen wir ein bisschen auf Portugiesisch sprechen. Você também fala. Ela é uma políglota verdadeiramente. Eh? Então, eu vou contar. Quando eu falo português em Madrid, a gente não entende. Mas aqui em Galícia, a gente tem que entender. Tá bom? Então, a primeira vez que eu fui para o Brasil. Eu cheguei para o Brasil, estava no aeroporto, e a gente me falou, olá, tudo bem? Eu falei, tudo ótimo. Ele me falou, você está muito contente de voltar para casa? Eu falei, mas eu não estou voltando para casa. Ah, você não é brasileiro? Eu sou espanhol. Então, a gente que me fala, quando eu falo, tudo bem? Você responde, tudo ótimo, tá bom? Olá, tudo bem? Tudo ótimo, incrível. Agora tem que se concentrar, porque as duas últimas línguas são muito difíceis, tá bom? A primeira é o russo. Мне очень нравится русский язык. Кто говорит по-русски? A participação acaba de cair pelo chat. Não passa nada. Мне очень нравится русский язык. Два года назад я не хотел говорить по-русски, но сейчас да. Если вы говорите по-русски, пусть скажет «Привет!» «Привет!» «Спасибо!» «Спасибо, efectivamente!» E agora sim que tense que concentrar todo o mundo, porque esta língua mais falada da história não é o inglês, não é o espanhol e tampouco é o galego. Ni hao, wo jue de hanyu fei chang hao. Ru kuo ni men xian xue hanyu, ingai gen yong wo men de xi tong, yin wei wo men de xi tong fei chang you yong. Suyi min gai shuo, ni hao. Barro é multilingüe, efectivamente. Un aplauso. Bueno, agora sim entramos na parte mais séria. Estes são os meus quatro mini peldaños que partem de erros que eu cometi durante muito tempo. Se eu estivesse arrancando com um negócio novo, quereria escutar estes conselhos. Por quê? Porque eram, durante muito tempo tinha muitas mentalidades que não me beneficiavam. Tinha uma mentalidade reactiva, em lugar de proactiva. Pensava que alguém tinha que fazer por mim. Eu estava em Finisterre, tocava o piano com 5 anos. Pensaba que alguien me tenía que ir a descubrir, porque pensaba que era muy listo, no era muy listo, pero pensaba que alguien me tenía que ir a descubrir. Ese cambio de mentalidad de reactivo a proactivo resultó ser una auténtica revolución cocal. Hay dos tipos de personas en el mundo en este primer peldaño, en este primer chanzo, mini peldaño, que son aquellos que creen en la suerte y aquellos que creen en el esfuerzo. Cocal, en este debate de suerte o esfuerzo, yo que vos digo es ¿qué acontecería en nuestras vidas si elimináramos de nuestro vocabulario la palabra suerte? Por qué? Porque aqueles que creen a palabra sorte son os mesmos que pensan que o que aconteza na nosa vida mañá ten que ver con grado de sorte que teñamos. E aqueles que non, e por tanto van a ser reactivos. Non, como está todo predeterminado, se teño moita sorte, terei moito éxito. E se teño pouca sorte, terei pouco éxito. Pero esa mentalidade é un cancro. Por qué?
Porque os que non creen na cultura da sorte e creen na cultura do esforzo, cambian de mentalidade e espera. O que aconteza na miña vida mañán non é ni máis ni menos que o resultado das decisións que eu tome hoxe. É a diferencia enorme. Eu cometín ese erro durante moito tempo, e moitos outros. Todos os erros que se poden cometer emprendendo, cometín os eu. Pero, isto é o que di. Imaginade dúas persoas que están camiñando e queren chegar moi lonxe. E unha camiña 10 millas, entón está 10 millas máis lonxe da saída. Pero é que está o curioso, que cando a outra persoa camiña 100, a distancia coa saída é de 100. Que significa isto? Que non chega máis lonxe que máis sorte atopa, chega máis lonxe que máis millas camiña. Esta é a fórmula que elimina ese cancro da mentalidade. Non, é que depende do que fagan por min, depende das axudas que me den, depende que se... Unha vez que atopei un emprendedor que me di: Anxo, eu queria emprender, pero a miña noiva non me axudou, os meus pais non me apoiaron, o goberno me deu financiación. Digo, tranquilo que ibas a fracasar igual, tío. A mentalidade do emprendedor é unha na que se hai que sortear 10 obstáculos, ti sorteas 10. E se hai que sortear 100, ti sorteas 100. Por suposto que canto máis nos podan axudar as administracións, mellor. Temos moito camiño por recoller? Un montón. Pero a min gusta a mensaxe que non sexa todo o día criticando tampouco. O sea, xa estamos mellor, xa hai xente que está facendo cousas. E fixade, vos vou meter en camisas de 11 varas, eu non falo nin a favor dun político nin a favor de outro. Pero o que digo é, se hai un político que o estea facendo ben, sexa do partido que sexa, aplaudide. E aplaudamos, por qué? Porque temos a veces unha mentalidade de criticar o que se faga. Se hai cousas que están ben feitas, aplaudamos. E se é do partido oposto, dame exactamente igual, está ben feito, eu recoñezo xo. Por qué? Porque nos beneficiamos todos. E non estamos uns en contra de outros, estamos todos remando na mesma dirección. Eu non me creo que haxa políticos que cheguen ali para que o país non progrese. Todos queremos o mesmo. Pois hai diferentes maneiras, son ideoloxías, e iso é bonito da democracia, que haxa partidos como PP, partidos como Podemos. Iso é bonito. Son completamente diferentes, pero poden competir coas mesmas reglas. Pero falo de aplaudir, de cando vexamos cousas que están ben feitas, o que está mal, se nos poñen trabas os emprendedores, temos que gritar, temos que queixarnos. Pero cando estea ben, tamén hai que recoñecelo. Eso me parece un xogo que é xusto. Segundo consello, segundo mini peldaño. Comunica cunha claridade aplastante. Un día, o allá podamos facer un seminario aquí, ou donde sexa, e a mí encantaría me desenvolver con moitísimos máis detalles. Eu teño varias conferencias, hoxe estou contando un pouco a xeneral, e falo da miña historia como emprendedor, pero ahora teño a posibilidad de facer moitos seminarios, conferencias, obradoiros, nos que podo desenvolver máis a fondo os diferentes problemas dentro das realidades dos emprendedores. Este é un dos fundamentales, que é a comunicación. Por que? Escoitábamos antes da presidenta que nós ao final estamos vendendo, todos temos que vender de alguma maneira. Estamos convencendo, estamos vendendo. Bueno, pois toda venta xurde da comunicación. Estamos todo o día convencendo, estamos convencendo a inversores, estamos convencendo a outros socios, estamos convencendo aos clientes, e todo iso parte dunha comunicación que sexa inteligente. Que significa comunica con unha claridade aplastante? Este verán, fai un verán, non sei onde era, eu estaba aprendendo linguas por aí polo mundo, estaba en Ucrania, creo. Isto que di a frase: traballa as túas frases de éxito igual como escultor traballa as súas esculturas. Que significa traballar esas frases? Pois eu estaba ali en Ucrania e atopei un emprendedor de Estados Unidos que estaba tamén ali, compartimos un montón de experiencias. El preguntoume polo meu proxecto, preguntei polo del, e cando eu lle contaba o meu proxecto, os que leche desos meus libros, que vexo por aí que varios tedes os libros, pois sabedes que eu conto todo con fábulas, con símiles, con analogías, porque eu penso o mundo desa maneira, non? Entón eu contaba un montón de símiles para explicar o noso proxecto. Vou vos contar un hoxe, por exemplo, que este foi o que eu contei a él, e él quedou como moi abraiado, non? Entón, o meu proxecto, xa sabedes o que é, aprender unha lingua en 8 meses, e decía, vale, pero como explicarías? Eu dicía, mira, imagina que queres ter un zumo de tomate. Hai dúas maneiras de conseguir un zumo de tomate. Unha é coller 1000 tomates, estrellas contra a parede, e do que vai chorreando desa gotiña que vai caendo, esa pinga, que vas por aquí, vas con un vasiño, e vas collendo ese pouquiño que vai caendo. E ao final, chegar ao final do muro, efectivamente ti tes o teu zumo de tomate. Esa maneira máis ineficiente de ter un zumo de tomate. Cale a forma máis eficiente? Coller un só tomate, ti o licúas, obtés o 100% do xugo,
tes o mesmo zumo de tomate, cunha enorme diferencia. No segundo caso, aforraches 999. Esa é a maneira máis eficaz de facelo. O sistema tradicional de ensino consigue que a xente fale inglés. Se dedicas 20 anos, se non paras, de vez en cando vas ao país, se sigue estudiando para a tua conta, ves películas e tal, chega un punto que acabas conseguindo, pero a mellor perdeches 19 anos porque se podía conseguir en moito menos tempo. Funcionar funciona, pero non é a maneira máis eficiente. Eu contei esta historia, destas tiña 1000, porque teño 1000, se fuñas en internet, eu teño moitas onde conto o que facemos. El dixo, que vos símil acabas de ocurrir agora. E dixen, no, este é o traballo de 4 anos. Levo 4 anos buscando frases, buscando eslogans, buscando maneiras de que a xente o pode entender. Antes dixen, o codo e o ollo son dúas partes do corpo humano. E me dixen, que símil máis bo, acabas de ocurrir. No, eso está traballado. Igual que eu traballo as miñas, vos tedes que traballar as vosas. Calquera maneira de comunicar ben a que vos dedicades. Por que o que estades facendo é diferente? Porque eu, como cliente, como inversor, como colaborador, che teño que escutar a ti, porque ao longo do día hai moito ruido polo mundo. Hai vídeos de YouTube, hai cine, hai televisión, hai partidos, hai Champions, hai xente que che quere vender cousas. Por que a ti? Por que che teño que escutar a ti? E a resposta é, non, porque teño algo que che vai a encantar. Ah, e por que? Porque está traballado moito comunicar. Comunica cunha claridade aplastante que consiga cautivar aos teus interlocutores. Consigue impactar. Como? Con esta frase, contame con menos de 10 palabras a que te adicas. Agora que eu falo con milleiros de emprendedores de todo o mundo, pero sobre todo de España, eu digolle, pero contame a mellor 5, 6, 7 de 10 minutos. Digo, mira, perdoa, seguro que eu non teño inteligencia suficiente, pero non teño nin idea do que me acabas de contar. Non teño nin idea de que te adicas. Contame en menos de 10 palabras a que te adicas. E cando nos puxemos isto en marcha, ahora irse ver onde, atopei ou decateime de que a maior parte dos emprendedores non podía responder a iso. Entón, se vos queredes que eu vos dea a miña versión en menos de 10 palabras, aprende unha lingua en 8 meses, xa está. Aprende unha lingua en 8 meses, 6 palabras. Apple sacou o sea, iPod no ano 2000 e dicía 1000 cancións no teu bolsillo. Gañáronme 5 palabras. Ahora, se queres, explico xa a fondo que significa aprender unha lingua 8 meses. Vais a ser experto? Non vais a ser experto. Vais a ter unha suficiente fluidez para falar. Hai 1000 matices, eu podo explicar. Podo explicar como conseguimos. Pero con 6 palabras xa sabes a que me dico. Ahora podo explicar máis a fondo, menos a fondo. Todos deberíamos poder responder sobre o noso proxecto. Contame con menos 10 palabras a que te digas. Por que vos conto isto? Porque esa frase responde a esta. Miña empresa é a única que enxoco. Todos deberíamos poder responder esta pregunta. Pero Anxo, no, tío, que teño un quiosco. Dame igual. É o único quiosco que está na playa da Arnela de Fisterra. Xa está. Eu teño un restaurante. Dice, pois é o único restaurante de toda Galicia onde veñen a cantar mariachis o sábado pola noite. Pero que teña algo diferente. Por que che teño que estudiar a ti? Por que teño que ir ao teu? Ah, porque é o único restaurante no que os camareiros se poñen a cantar ópera. Ou, bueno, leo a música. Pois é igual, é o único restaurante no que cando acabas de comer damos un obsequio. Ou facemos unha foto e colgamos xa no Instagram. E tipo de recollelo no seu Instagram e podes velo. Si queres, se non queres, podes ocultalo. Pero que teña algo diferente. Que ten, por que o teu negocio? Todo o mundo ten que responder esta pregunta. A miña empresa é a única que? A miña é a única no mundo, na historia, que ensina unha lingua en 8 meses. Ensina cultura chinesa, máis inglesa e alemana? No. Ensina instrumentos musicais típicos franceses? No. Ensina a facer unha redacción e facer un contrato? No. Hai 1000 cosas que non facemos. Pero para falar unha lingua en 8 meses, non hai ninguén que faga o que nos facemos. A miña empresa é a única que todo mundo debería responder a esa pregunta. Por que vos conto isto? Unha pequena sorpresa que a mellor moitos xa sabedes, e que fai uns meses chamoume Televisión Española, e agora son emprendedor, presentador de televisión do programa Fábrica de Ideas. Con cal espero que pronto algún de vos aquí do Concello de Barro poda vir ao noso programa de televisión. Aquí temos varias das entrevistas que fixemos con diferentes emprendedores. Este é un rapaz que ten unha idea chulísima, vais emitir xusto este sábado. Co cal, quedadevos con esta información. Todos os sábados ás 12:20, Televisión Española, La 2, e a nova temporada de Fábrica de Ideas. Espero que pronto poda haber xente de Galicia. Eu non son o que decide todos os proxectos, xa levan mellores 80 emprendedores que le han pasado polo programa. Empezou a emitir fai dúas semanas. En ese programa, eu puxen de moda esa frase.
contanos con menos de 10 palabras a qué te dedicas. Yo pensé que todo el mundo podía responder, yo no tenía ni idea, yo pensé que todo el mundo sabía responder a esa pregunta. Ningún, casi ningún podía responder a esa pregunta. De hecho, teníamos que, ahora que ando pesado de ese programa, ides ver que fanon muy bien, porque teníamos que practicar antes del programa, antes de rodar, para ver cómo conseguir que la gente pudiera paquetizar a sus ideas, porque no sabían. Y para mí caíame de caixón. Yo pensé que todo el mundo entendía que tienes que poder paquetizar a tu idea. Pues la gente no lo sabía y tuvimos que practicar. Tercero, ¿cómo ser un pechador, un cerrador? ¿Qué significa ser un cerrador? Bueno, ahora os lo cuento. ¿Alguien tenga alguna pregunta que me quiera hacer? ¿Algún problema del día a día que podamos abordar? Me gusta emparellar problemas con peldaños en los diferentes libros. En realidad es que necesito ver un poquillo de agua, con lo cual si me haces una pregunta, esa me da esa me una fosa. A ver si alguien tiene un momento, atrévete. Micros y micro. ¿Vais a aprender el italiano? I would love to have it Italian, but we cannot. Todo el mundo pide los italianos. ¿Qué pasa? Que tengo una cosa. A ver, voy a responder, ¿vale? Voy a responder. Para mí, uno de los mayores errores que se comete cuando emprendes es falta de foco. Falta de foco. Entonces, yo cuando estaba arrancando, yo pásome, porque yo estábamos con chinés, no quería enseñar nada más. Menos mal que abrimos otras tres lenguas. Pero yo creo mucho que uno de los mayores errores que se comete en un emprendimiento, yo cometí, no, era tener falta de foco. Entonces, quieres abrir muchos frentes, creo que yo llamo a mente horizontal. La que abres, pero a profundidad es muy finiña. Digo esto porque la respuesta es no, no tenemos italiano de momento, ni hemos creado de momento. Tenemos ahí un posible socio inversor que a lo mejor se entran así, se hace diferente, porque ya nos costan muchos cartos crear una lengua, tiene muchísimo trabajo. Pero defiendo que el éxito no está en la mente horizontal, sino en la mente vertical. Entonces digo, no hagas 20 cosas de manera mediocre, fai una, pero de manera excelente. Que yo llamo o perigo de la T. Si te quedas aquí, faste muy, muy, muy legal, de ladinho. Abres frentes, pero ninguno es profundo. Es mejor enseñar cuatro cosas, no en nuestro caso cuatro lenguas, inglés, francés, alemán y chinés, pero en esas cuatro ser los mejores del mundo. Por eso creo tanto en la excelencia. Pero bueno, gracias por la tu pregunta. A mí algún día. Si nos vemos por Madrid, pues ahí déjenme que te enseñe cuatro cosas. Gracias. Vale, siguiente pregunta. Sí. Añaseo. Cero en mirar. A ver. Añojase yo, cero en mirar. Suena genial, pero no es una de mis nueve lenguas. ¿Cale? Mi nombre es Lucero, soy profesora de coreano en la Universidad de Vigo. Bueno, yo te he estado siguiendo, soy fan tuyo, libro. Uh-huh. Soy mexicana, pero prácticamente eres una persona muy interesante, que tienes muchas facetas y que igual. Pues tienes un abanico de oportunidades y de cualquier manera se puede emprender. Yo tengo una pregunta para una persona tan intrigante como tú. ¿Qué haces en tus tiempos libres? Independientemente de todas las actividades a las que te dedicas, pero a ver, quiero pensar que tienes vida personal. Entonces, sí me gustaría un poco saber qué haces en ese tipo de facetas. Gracias. Pensé que me iba a decir... Tengo una pregunta personal y iba a decir soltero. bueno, Lucero, entiendes lengua gallego, ¿no? Entiendo bien el gallego, ¿no? Vale. Ah, pues joder, crack. Bueno, pues ya ves tú, perfecto. Bueno, pues si quieres te contesto en castellano por deferencia a ti, ¿vale? No tengo ningún problema. Justo acabo de dar una serie de conferencias en México, en Irapuato, Guanajuato. Gente espectacular, la gente más amable que yo he visto en el mundo. Pensaba que eran los irlandeses, después me encontré los colombianos, después me encontré los mexicanos y ya dije, pues ya. Entonces, la pregunta esa me la hacen mucho, más de lo que tú crees. Me preguntan mucho porque, claro, parece que estoy todo el día estudiando idiomas y todo el día, no sé, intentando... digo que el conocimiento no hace que tu vida sea más larga, pero sí más ancha. Y el conocimiento es un poco, tiene ese poder, ¿no? Y a mí me encanta producir, me encanta crecer, me encanta superarme. Pero por supuesto que tengo vida personal. Ayer por la tarde estaba jugando al fútbol en Madrid. Mis partidos de fútbol semanales son sagrados. Y creo que... Te voy a responder de una manera. La respuesta es sí, ¿vale? Tengo mucha vida personal, tengo un montón de cosas. Me gusta... Es cierto que no voy a bares ni nada de eso, pero no por nada, no me gustan. Con mis amigos hacemos mucha música entre nosotros. Tengo muchos amigos músicos y nos gusta hacer eso. Nos gusta crear música, hacemos fiestas y tal, pero vamos. Pero te voy a responder como a mí me gusta, que es...
con un símil, con una fábula. Había un día dos cocineros, uno que era muy buen cocinero y el otro que era muy mal cocinero. Uno tenía mucha experiencia y el otro no tenía nada de experiencia. Y el que tenía, y le pusieron delante ocho ingredientes, y curiosamente había ocho comensales. Entonces el cocinero, que no tenía mucha experiencia, dijo: joder, si tengo justo ocho ingredientes, tengo ocho comensales, muy fácil. A este le doy la sal, a este le doy la pimienta, a este le doy el pollo y a este le doy... Pero claro, la gente, los comensales, no estaban muy felices. Entonces vino el cocinero más listo con experiencia y dijo: pero por favor, hombre, ¿cómo haces esto? O sea, ¿cómo tú no sabes? Esto no funciona así. Funciona de otra manera. Y se combinan los ocho ingredientes en sus justas medidas. Con eso creas un plato en equilibrio y después se lo das a cada uno de los comensales. Y lo que él dijo fue: no le das un kilo de sal, le das un poquito de sal, porque eso es lo correcto para la sal. Y no le das un poquito de pollo, no le das un pollo entero, porque si no, no habría suficiente en el plato. Bueno, pues esa historia lo que representa es el poder del equilibrio. Y el éxito en la vida está ligado al poder del equilibrio. Y en la vida es exactamente igual. Si tú le das todo el ingrediente al trabajo, todo tu tiempo se lo das al trabajo, sería como poner un plato de sal. Está desproporcionado, es demasiado tiempo. Pero si se lo das todo al ocio, sería como un plato entero de pimienta. La clave está en combinar todos los elementos de nuestra vida, pero no por igual. Porque el pollo no pesa tanto como la sal. A lo mejor la familia es el pollo y a lo mejor el ocio es la sal. Pero si no le pones nada de sal, va a estar muy insípido. Y si solamente pones pimienta, entonces va a haber una desproporción muy grande. Con la vida sucede exactamente igual. Creo que el éxito está... Fijaos qué bonita esta frase, está puesta en el libro y lo que dice es: el éxito en la vida no es más... Fijaos qué sencillo. No es más que saber emparejar las prioridades con el tiempo. Si emparejamos las prioridades con el tiempo, acabaremos teniendo éxito. ¿Te ha gustado o no? Vale. Vale, hay una frase en el libro, hay un peldaño en el libro, que es un número 8, dos segundos libros, que para mí fue revolucionario. Si queréis dormir el resto de la charla, perfecto. Pero hay que despertarse en este, porque este clave, este fundamental. ¿Cómo ser un pechador? Porque ¿cuál es el problema más grande de los emprendedores? Las ideas, vos sabéislas mejor que ninguém. Puñadas en marcha, vos sabéis mejor que ninguém. Pero difícil es cómo venderla, cómo conseguir producir resultados. Vale, pues hay una serie de... Digo que hay dos tipos de vocabulario. Vocabulario de despegue, creo que va para las nubes. El vocabulario de aterrizaje, que o que trae para tierra y produce resultados. Y hay una serie de frases que se pueden aprender para tener más vocabulario de aterrizaje o de aterrizaje. ¿Por qué? Porque cuando usamos ese vocabulario, lo que incorporamos a nuestra forma de hablar, los resultados producense. Por ejemplo, imaginad que decimos: íbamos a hacer una cosa, estás en una negociación, la negociación está parada y ahí no acontece absolutamente nada. Imos facer unha cousa. O que ven despois desa frase, resultados. Teño o noso director general en Autobels, fala unha cousa que a mí me encanta, e están falando porque, ademais isto xa vos digo, o vocabulario etéreo, o sea, un vocabulario etéreo para as nubes, o vocabulario no que che din: o que ti precises, cando ti queiras, vémonos cando ti digas, o que se che ocurra, ímolo facer. ¿Sabéis lo que produce primero, segundo, tercero, cuarto? Absolutamente nada. Quedamos a comer o día que te quieras, pero que o día que te quieras no existe. Colaboramos cuando tío precises, que no existe. O que se te vaya ocurriendo, ya me chamas. Que no se te vaya a ocurrir nada. ¿Por qué? Porque hay un vocabulario de despegue. Pero si te dice: espera, contame tres propuestas que podamos poner en marcha. O te dice: ¿qué se te ocurre lo que tienes en mente? ¿Cómo podríamos ponernos en marcha? Tengo una solución para ti, e vais a encantar. O dis: ¿qué nos impide arrancar hoxe mesmo? E eu te digo: ah, pues no, pues podríamos arrancar hoxe mesmo. Pero un tipo de vocabulario que produce resultados. Eu vexo que no mundo reina o vocabulario etéreo, caras nubes. Cando ti queiras, o que se che vai ocurrindo, xa me vas dicindo, se algún día precisas algo de min, ese vocabulario nunca produce resultados. Esta frase que é moi importante, unha das mellores, é: se eu che poidera dar A, ti estarías en posición de darme B. Esa frase para mí fue revolucionaria. Si yo consigo esto, ¿tú estarías en posición de conseguirme esto? Mucha gente dice: ah, claro, ah, vale, pero entonces estás te comprometiendo. Con lo cual estamos creando un arrastre que fai que ti xa te comprometeras diante de mí.
Eu voucho dar a miña parte, pero ahora ti tens me quedar a túa. Así suceden as colaboracións, as negociacións, as ventas, super importante para ventas dun seminario de ventas, no que falo de como multiplicar os resultados por 10. Moi sinxelo. Hai un tipo de claves tácticas, técnicas e vocabulario que se poden empregar que produce maiores resultados. Non podo extenderme moito, pero que di é ter concreción non é garantía para acadar o éxito, pero non tela sí que é garantía para o fracaso. Co cal, moi importante ter o tipo de mentalidade que produce resultados. E o cuarto, que é o último da mini escaleira, o que di é, si queres acertar moito, simplemente falla moito. Este seguramente os máis importantes de hoxe, o que di, probade mil cousas, eu provei no todo, o 90% non funciona, pero o 10% restante compensa os costes do 90% que non funcionou, porque é o 10% que si que dá resultado. Co cal, imos facer rapidamente un exercicio aquí. Necesito 4 voluntarios máis rápidos do oeste. 4 voluntarios rápido. O éxito é un cúmulo de momentos. Veña, va. Primeiro por aquí, segundo por aquí, terceiro. Se non vides, será o primeiro lugar na historia no que non consigo 4 voluntarios perfectos. Terceiro, cuarto, perfecto. Vale, pois quédate con esta carta. Tía, podes mirar, pero que ninguén a vexa. Segundo aquí. Sí, ti podes mirarla, pero que ninguén a vexa. E podes mirar a que ninguén a vexa. Perfecto. Imaginemos que estamos poñendo en marcha un negocio. E cando pose en marcha un negocio, falamos con persoas. Abrimos portas, chamamos a portas, probamos cousas diferentes. E a veces funciona, a veces non funciona. Imaginemos que temos a 4 persoas que representan non só 4 persoas, que tamén, sino 4 oportunidades. A mellor un colaborador, a mellor un cliente, a mellor unha idea. Representan 4 portas que poden levarnos a un paraíso. Entón, que significa o fracaso? Que significa se queres acertar moito, falla moito? Moita xente teñe medo ao fracaso, pois isto é o que é o fracaso. Vimos de preguntar a cada un deles se teñen a carta que desexamos, que é o as de corazóns. Entón, vimos de preguntar e poden acontecer dúas cousas, ou que o teña ou que non o teña. Se o ten, simplemente, se non o ten, simplemente dicimos non pasa nada e dicimos seguimos buscando. Repetido comigo, seguimos buscando. 1, 2, 3. Seguimos buscando. E se algún deles dá casualidade que tenga a nosa carta, entón facemos un tributo a Marc Anthony e dicimoslle valeu a pena. Estamos listos, sí ou non? Vale, entón, como te chamas ti? Espera. A ver, como te chamas? Nelson. Nelson. Mira, Nelson, nos estamos buscando o as de corazóns. Ti terías o as de corazóns, sí ou non? No, tens a mosa da carta. E que lle dicimos? Seguimos buscando. Cal o teu nome? Joel. Joel, ti terías o as de corazóns? No. A ver, e que lle dicimos? Non pasa nada, seguimos buscando. Ti terías o as... Cal o teu nome? Pastora. Pastora, ti terías o as de corazóns? No. A ver, e que lle dicimos? Seguimos buscando. Atención, eh. Atención, agora, cal o teu nome? Javier Souto. Javier, ti terías o as de corazóns que nos estamos buscando? E que dicimos? Valió a pena. Por favor, un forte aplauso a nosos. Que significa isto? Toma, significa que cada vez, o mundo di, cada vez que fracasas, peor. E agora o digo, espera, se cada vez que volteamos unha carta estamos averiguando que aí non estaba a carta que buscábamos, que aconteceu? Que nos alonxamos da que buscábamos ou que nos achegamos a ela? Que nos achegamos. Co cal, con cada fracaso, realmente estamos volteando unha carta, xa sabemos que aí non estaba, xa sabemos que ela non era. Se temos 10 cartas, podemos fallar 9 veces, pero máis tarde ou máis temprano imos a topalo. Co cal, con cada carta que volteamos, con cada vez que probamos, o que estamos facendo é acertar. E que eu fallei moito, e claro, por eso seguramente tiveches moitos acertos. Bueno, pois esa é a teoría da baralla que creo que a que demostra que o fracaso non é tan malo. E o último que era o que eu dicía que quería compartir é a pregunta do millón. Que significa a pregunta do millón? Outro día estaba nunha reunión moi importante, un tío moi importante, dime, eu teño 45 minutos para ti. Ah, moi ben. Entón, cando remata a reunión, digo, bueno, xa está, completou o seu tempo, non teño máis tempo, teño marchar, e digo, no, un momentiño, vou che pedir 24 segundos. Dime, ah, que che teño que fazer a pregunta do millón. Cal é a pregunta do millón? E digo, no, como eu che din, ten unha explicación de todo o que nos facemos, como que eu desvivime aquí, conteche todo o que che quería contar, vou che pedir unha cousa a cambio. É que me respondas á pregunta do millón, que, por certo, todos deberíamos facer sempre, en todas as reunións que teñamos, esta pregunta.
De todo que te conté, ¿qué te gustó más y qué te gustó menos? Y cuando hacemos esta pregunta, acontece una cosa mágica. ¿Cuál es esa cosa? Que a siete te responde. Te dice, de todo que te conté hoy, ¿qué te gustó más y qué te gustó menos? Y a siete conta, de feito dinche. Pues mira, ya que preguntas, ven. Si empieza por ahí, perfecto, porque me voy a contar. Esa información vale oro. ¿Por qué? Porque si te digo que te gustó más o que te está diciendo es cale o teu punto fuerte. A mí yo pensaba que mi punto fuerte con las lenguas, pues era el feito de que alguien pueda hablar relativamente bien 8 meses. Tuvimos gente que estudió conozco que lo que quería era quitarse una mentalidad de que él no valía o ella no valía para las lenguas. O sea, que estaba ahí buscando más motivación. O mejor, teníamos gente que a lo mejor no quería hablar, o que quería era poder, no es que le gustara las lenguas, es que quería pechar un negocio. O era que quería diferenciarse en su currículo. Había gente que aprendía chinés para decir, no, yo diferencio, el siglo XXI es el siglo de la diferenciación. Lo que te gustó menos, dincha, mejor dicho, oye, que es tu producto, yo creo que funciona perfectamente, pero creo que es muy caro. Son 1.198 euros en un año. Y dice, no, es que eso es muy caro. Digo yo, vale. Entonces, yo a mí yo estaba ahí explicando por qué el producto funcionaba. Él dijo, no, es que yo ya lo creo. O que pasa es que parece muy, muy caro. Si le parece muy caro, pues dice, espera, si ti te metes en una academia 5 años, vas a desperdiciar 4 y vas a gastar seguramente 4 o 5 veces más. Entonces, ¿puedo responder a eso? O si me dice, no, el precio está perfecto, pero que no me creo nada. ¿Quién fala una lengua 8 meses? Digo, tranquilo, voy a demostrar. Por entonces, no yo voy a hablar de precio, voy a hablar de eficacia. Bueno, ¿por qué? Porque tengo una información que vale euro que me ha dicho él. De todo lo que te conté, ¿qué te gustó más? ¿Qué te gustó menos? Silencio. Todo lo que digamos a partir de ahí, yo ahora lo saco contra. ¿Qué te gustó más y qué te gustó menos? El siguiente, este sí que es mi peldaño preferido, es 86, y di, o teu éxito o teu. Bueno, no os voy a contar la historia entera, está ahí no chanzo 86, como no tengo demasiado tiempo, pero que venga a decir es que si ti poste en marcha, no somos unos auténticos privilegiados, todos. Yo si no puedo hablar de líderes magnéticos, es un tema que me apasiona, pero si no tengo tiempo de hablar de eso. Yo que dije que para ser un líder magnético hay que ser muy agradecido, ¿no? Somos personas que tenemos un momento en el que estamos, este tipo de centros, de facilidades que existen, que no todas las provincias los tienen. O sea, entended eso, estoy pasándome todo, por toda España todos los días, estaba en Leganés hace 3 días, estaba en Murcia o Benres, estoy en Extremadura, Luns, no hay este tipo de cosas. Entonces, es necesario que aplaudamos, no puede ser criticar todo el día, hay que poder aplaudirlo, eso exige tener una mentalidad de agradecimiento. Hay gente que está todo el día quejando porque no agradece, no agradece lo que tenemos, somos unos privilegiados. Pero cuando acabemos ese éxito es muy fácil pensar, esto fixe nuevo. Pero eso es mentira, porque ningún consigue a cada su éxito solo. Hay mucha gente que nos ayuda por el camino. ¿Qué significa eso? Que tenemos que compartir a veces nuestros cartos, a veces nuestro tiempo, a veces su voluntariado. ¿Por qué? Porque hay gente que no tiene ese privilegio que nos tenemos. Entonces, yo decidí que los libros, los dos libros que yo escribí, los 88 pilares del éxito y la inteligencia del éxito, que los beneficios, una parte de los beneficios fuera para dos ONGs, una para ayudar a la educación y otra para la Fundación contra el Cancro. Y así te di, qué generoso, tío, de mucha gente. Digo, no, es que no estoy siendo generoso, porque estoy dando lo que ya no era mío. Porque había una parte muy grande de ese éxito que no era mío, de gente que me ayudó por el camino. Hay que compartir ese éxito precisamente porque no siempre conozco el vocal. Muchas gracias. Bueno, Cocal, si el libro no está en venta aquí, pero si lo atopades en algún momento que debes mercarlo, sabed de que estás contribuyendo a dos buenas causas. Además, eso es un motivo altruista, después hay un egoísta de que el libro va a revolucionar la vida. Si no vos revoluciona la vida, es que os leche desmal, ¿vale? Cocal. Bueno, esta es la frase que dice, si el éxito no se comparte, es que no es. Por eso creo que el éxito tiene que ser compartido. Quédame 3 sorpresas finales, y con eso rematamos. Estas son las 3 sorpresas, tengo que saltar las preguntas. A primera es que no podéis ir a casa sin aprender 3 palabras en chinés. Hay que llegar a casa presumiendo. ¿Cómo se dice en chinés? Hola. Ni hao. Repetido conmigo, ni hao. ¿Cómo se dice gracias en chinés? Xie xie. Repetido conmigo, xie xie. Y por último, sí, que se dice due. Repetido conmigo, due.
É a última, hai que lembrala, porque hoxe teño unha sorpresa para vos, pero para poder conseguir a sorpresa, hai que responder en chinés. Se non se responde en chinés, non hai sorpresa. Entón, para a seguinte, ide responder a pregunta en chinés, si ou non? Bueno, obligatorio responder en chinés. ¿Apetece vos un regalo, si ou non? Tue. Bueno, pues acá las cámaras que por estar aquí hoxe, tedes dúas semanas gratis de regalo en Oitobels. Faced unha foto rápido, entrades nesta ligazón, elexides a lingua, o chinés, o inglés, o francés, o alemán. En inglés podedes empezar de cero ou máis arriba. O código que significa la inteligencia del éxito. Podedelo compartir con amigos, a resposta sí, pero non con toda Galicia, vale? Con toda Galicia non. Bueno, está xa, tedes fotos rápido. Vale, e agora quédame dúas sorpresas. A primeira é a última frase de hoxe para fotografiar. Para fotografiar e compartir, isto que di, podedo poñer en redes, o meu Twitter é @ancho, aquí xa sei que non me ides a poñer unha T polo medio, como fan en Madrid, como fan en Bilbao, ANXO, ese é o meu Twitter, o meu Facebook é Anxo Oitobels. Bueno, isto que di a frase, unha frase preciosa de peche para hoxe, poderla compartir en redes, o que di, que non che digan que vai ser fácil é mentira, pero que non che digan que non vale a pena, porque tamén... Bueno, agora sí vou me despedindo. Normalmente eu pecho con unha canción todas as veces, todas as miñas conferencias que teño feitas, 400. O ano pasado dixen que saquei un disco, nese disco chamase Muy Happy Happy, como non podía ser de outra maneira. Co cal, sempre pecho ca canción Muy Happy Happy, pero precisaba dun ukelele. Entón era un lío traer o ukelele aquí a Galicia Cocal. Hoxe non vou a pechar con esa canción. Se vos metedes en YouTube, Anxo Pérez, Muy Happy Happy, é unha canción carga pilas. Se algún día tedes un día negro, non vos preocupedes, todos temos días negros, eu tamén. Ese día metedes a canción chute de adrenalina e ides ao traballo xa con moitas máis ganas. Anxo Pérez, Muy Happy Happy, YouTube. Ou se non vou pechar con esa canción, pero vou facer unha cousa diferente. E con isto sí que xa me despido. Teño aquí un pequeno instrumento, teño un de 88 teclas, pero teño un que non ten teclas. E co cal, vou pechar con esa canción, que é unha das miñas cancións preferidas. Esta non a compuxen eu, coñecedela seguro. Vou me despedir con esa. Efectivamente, te he sido o público máis interactivo da historia, aquí en Barro, en Galicia. Por fin rompiuse o mito. Era mentira que en Galicia non se interactuaba. E digo que cando acadas calquera tipo de éxito, é o momento non de pensar que fixen ben, senón de pensar a quen lle debo dicir gracias. Haces que me sienta bien. Es tan triste la noche que tú caes.
sabe a derrota y a miel. Gracias, Barro.